Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. En esta ocasión, pois, nos toca falar dun tema importante tamén, porque a cultura nosa, e sobre todo a música en galego. En que momento estamos actualmente? Porque un ve diferentes titulares de prensa ou reportaxes últimamente, algúns din que estamos con un momento dourado. E queremos ver se isto é así ou non realmente. Ademais, temos a tres persoas hoxe aquí con nós que creo que nos poden aportar unha visión de como está a música en galego, o seu estado de saúde, tamén un pouco por onde pasan as tendencias de futuro. Así que vamos a saudar aos tres protagonistas, que son os que nos teñen que ilustrar no día de hoxe. En primeiro lugar, vamos presentar o xerente de Inquedanza Sonoras, que é unha empresa dedicada a edición, distribución, comunicación e management de música galega e tamén feita en Galicia. Óscar Domínguez, que tal? Moi boa tarde. Que tal? Boa tarde. E ademais nos traes aí unha representación, non? Do sí, que temos aí no mercado agora. O enfermo non cura. Sí, sí. Bueno, logo se podemos botarlle unha ollada, claro que sí. Tamén está con nós un cantante, percusionista tradicional, bailador, coreógrafo, mestre do ETRAT, coordinador da sección de canto de Son Deseu. Podería seguir, pero hai que parar xa. Xisco Feijó, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, que tal? Así da gusto con este currículum, eh? Bueno, non sei, para encher moito e non sei se cumprir moito tampouco, pero bueno, aí está, aí está. Tamén está con nós pues, unha xoven promesa, unha moza de O Porriño, Xoana, cantante, que tal? Moi boa tarde. Ben, a miña biografía máis curta. Bueno, pero tens moitos menos anos, digo moitos, non sei, pero bueno, pouco a pouco, que se pode facer un oco, claro que sí, na música en galego. Bueno, en primeiro lugar, quería preguntar vos a vos por que apostaxedes polo galego, un, no tema máis da edición e distribución, e vos para levar a vosa música. Así que, Óscar, en primeiro lugar, por que apostaches pola música en galego? Porque supoño que os inicios non sei se eras o único e un dos poucos que decidiu facer esta aposta. No, bueno, eu levaba xa moitos anos no sector musical, xa desde Disco 3, Universal Music e tal. E despois, como todo isto do mercado foi cambiando, foime levando xa. Fichei por unha por unha empresa en Barcelona que tiña moito, foi das primeiras edicións de Treixa Dura, de Milladoiro, Dismedi, e aí xa pois empezamos a traballar xa máis en serio coa música en galego. Elevas cantos anos? Pois pues, vendendo música xa, me descubro, sí. 40 anos, o mellor, porque algún podeche recordar de unha tenda de discos moi coñecida no Centro Comercial Camelias. Pois pues sí. La Columna, non? Pois pues sí, aí sí calíamos ben. Porque ademais foi curioso, porque creo que estaba nunha planta, de baixo estaba Virgin, xusto. No, Virgin estaba arriba, era ao revés. Sempre e nos abaixo, pero tiñamos un letreiro que poñía con Rambo la Columna resistirá al ataque de los Charlies, ¿no? Tiñamos o no siento las piernas de allí. Y bueno. Reis a nos axudara, bueno, moita. Creo que me dixedes máis que Virgin. Pois sí, os votamos, ¿eh? Sí. Se foi a unha reconquista. Que... Sí, sí, sí. Ahora, o tema é que hai poucas tendas de discos, que é unha tristura, ¿no? Quedan moi pouquiñas. Sí, puntos de venta de música. Como vos, ¿no? En sí. Quedanzas sonoras, quedan xa poucos. Estamos a picos de ser un museo, xa. Sí. Bueno, Xisco, ti por que deciches apostar polo galego? Eu creo que o meu foi así un pouco xa unha transición dende pequeno. Dende pequeno eu son criado en Vigo, dende nacido en Vigo, ainda que meus papás pois viñan de diferentes aldeas de Galiza. E a min, non sei, engaiolábamo galego porque a miña bisavoa falaba galego e foi, creo, unha persoa que me salvou a vida, en moitos sentidos, que non me va a parar aquí. Entón, eu, dende os 17 anos, pues, decidín falar galego por unha cuestión máis que política, pois cultural e de defensa dunha cousa que veía que se perdía. Porque era un pacto brutal, e isto teño que contalo, estar na aldea onde era meu papá, que era en Sober, ir á Feira do Pulpo, todo mundo falabase en galego, e logo coincidía esa mesma noite do domingo, chegados a Vigo, no mesmo garaxe, con un veciño co que escostuveramos, porque no edificio eran todos de Sober, porque isto é así, como emigración asada e a México, pues, e tal, e de repente hablaban el castellano, e eu non entendía nada. Era así, e fume metendo na música tradicional e logo a música tradicional en galego, logo unha parte da recuperación, 30 anos indo polas aldeas, recuperando directamente da xente, das fontes, directamente é algo que nin me plantexo. Que podo facer algún outro idioma, así que o castelán me parece maravilloso e poderei cantar en castelán. Fago moitas veces no karaoke con amigos e tal, pero, sí, sí, pero en principio o meu traballo gustame que sexa unha representación de toda esa nosa tradición. Sí. En o teu caso, Xoana, por que o galego? Pois o meu creo que foi unha mestura así de factores, porque estaba estudando na carreira cando empecé a sacar o disco, e a carreira era de galego-inglés, traducción. Entón, pois era un pouco absurdo, ¿no?, que estando estudando o que estudaba, que o fixera noutro idioma que non comprendía. E despois,
a miña nai participou no proxecto de creación do traballo, as letras son dela, e a miña nai é galego falante. E por último, que ao final era o meu primeiro disco, era como unha forma pues, de presentarme o mundo, ¿no? E de deixar claro que a miña orixe e as miñas raíces pues, parten de aí. En a túa web tens unha frase que chama a atención que dís traballar por un galego que derrube fronteiras e estea libre de prexuizos. Sí, sí, esa foi a base do proxecto enteiro, amosar que o galego que se pode musicar en calquera estilo e tratar calquera temática e que ao final é unha lingua de actualidade como as demais, que todas as linguas son así. Sí. En algún momento vos pensaste, bueno, tires moi nova, pero bueno, o mellor cambiar de idioma algunha vez, ou dicir, mira, vou ir ao castelán, ou outro idioma, inglés, ou que sexa. Eu a verdade é que si mo plantexei, pero puntualmente, como dixen antes, puntualmente con algunha cuestión, pois, por exemplo, aí atrás con o meu compañero Xosé Liz, que tamén me está detrás e que é o que fai as cordas, parte das cordas do meu disco, pois é que nos flipan cantar cos seus pais, con Bea, con Pipo e con tal, boleros, que era algo que cantaba meu pai por unha maneira increíble. Xa mostrei a mí ter a voz que tiña meu pai. E aí sí que dixen, un día vou facer un disco de boleros. E haber algún en galego, pero a maior parte estarán en castelán. E non o desboto, pero que sería meu traballo central, sería como, digamos, unha cousa paralela, o que sería meu traballo central, creo que nin se me pasa pola idea. E Xoana? Eu a día de hoxe estou traballando no próximo disco, así que teño temas en castelán, porque ao final creo que non é algo que se contrapoña. Ti podes crear en calquera lingua, tamén é parte da realidade que vivo, ¿no? Porque a pesar de ser galego falante, pois estou rodeada do castelán, é unha forma de expresarme diferente, así como non desboto facelo tampouco en ruso, se soubera ruso, non? Sí. E o ruso vai un pouco máis. Es complicado, non? Está de moda agora. En que anzas sonoras, unha vez plantexaste vos o proxecto de cambiar ou sempre a aposta foi decidida na música da nana? Nos temos música galega e o que nos distingue e ademais é o mercado, non? E aproveito de que teño con nos aquí Xisco, me encanta o que fai, o como canta, con Pepe Bahamonde, me parece que será... E Xiana, o novo... Hai un momento na música en galego que é distinción, é clase. Non sei, sabes? A parte dos festivales de fora, buscan algo novo, non buscan máis en castellano, digo eu, a mellor me equivoco, non? Pero buscan cousas que den a nota, que se distingan, non? Propostas, e a música en galego está vivindo un momento espectacular. Sí. Dos mellores que recordas? Ti que levas tantos anos traballando? No, hai van como por oleadas, non? Sí. Hubo a de Carlos Núñez, por exemplo, hubo a de Milladoiro Voces Teibes e tal, pero son momentos ahora tan sugueiras, que decir, non? Entón, iso crea curiosidade, non? Por tan sugueiras, que vendemos cantidad de discos... Porque son esos distribuidores dos discos de tan sugueiras. Pero a donde chegan, que a mellor Granada, Albacete, isto é unha sensación de ser importante, sabes? De País Vasco, Barcelona, e chegabas á oficina e mirabas a onde tiñas que mandar os pedidos, e era un orgullo, e aparte, chequeaban en un rostro da web e vendías máis cousas, non? De música, e a verdade, joder, pillarás. Eu respecto das tasugueiras, disculpa, é moi curioso, porque eu teño un disco meu, chamase Peixe, que non trouxen a lata aquí para enseñárvolo, Pero claro, eu digo, bueno, pues home, teño a miña música, teño a miña trayectoria, pero a min paranme, en Madrid paranme, este verao pasado, para decirme, ti eres o que sales no vídeo de Midas, non? De Tanxugueiras. Por lo menos non me conoce nadie, conoceme todo polas Tanxugueiras. Moi orgulloso de que son moi amigo delas e tal, pero bueno, eu penso como eles, son todo oleadas, que pasa que unhas marcaron unha época nun momento concreto social e político e agora estamos noutro. E eu creo que estamos nun, que a mi me gustaría introducir aí, no que afortunadamente a nosa mocedade non trae a herdanza que traemos nos, que era involuntaria, non estou culpando os nosos pais, pero nosos pais ouvir inmigrados, porque unha inmigración, inda que sea dentro do país, sair do teu contexto rural a unha cidade que está a 200 km, inda que sea dentro do tal. E sempre traían ese auto-odio e esa cousa de que había, porque houbo, non neguemos que houbo unha negación ao galego tamén por unha presión política superior, o sea, teño familiares que tiveron agresión por falar en galego, estou falando 60, 75 anos na escola, nunha escoliña pequena. Falas mal, pum, xa está. Todo isto genera que nos formos educados tamén en ese auto-odio, pero que os nosos fillos xa non vivirán ese auto-odio, quizá.
Entón, vos actuades con unha liberdade absoluta que nos, o millor, eu estaba no instituto e o meu millor amigo era campeón de Galicia de natación. E era, ah, Suso, e tú que faz? Toco a gaita. E hoxe en día, afortunadamente, eso non vos pasa e para nos creo que é un orgullo e unha alegría ter sido tamén que estivemos tamén férreos e inamovibles ante ese aspecto. Notas iso que comenta Chisco? Sí, e ao final se podemos movernos con maior liberdade e grazas ao traballo, eso que diste anterior da xente que estivo aí o pé do cañón cando era necesario. Pero sí que é certo que a día de hoxe a min hai algo que me chamo moito a atención porque penso que queda moito por percorrer. Porque eu como rapaza que sempre me gustou a música, nunca me chegaron música en galego, nin discos en galego, nin traballos en galego, a non ser que eu me preocupara de buscalos. Entón, está claro que aí hai un paso que aínda non se deu e que os traballos en galego quedan coxos porque os organismos que teñen que potenciar a nosa música non o están facendo. Sí, referente a iso, veño... Moi bo tema se acaba de sacar aí, Xoana. Veño a presentar Treixadura, 30 anos de música. E eu mandaba, cando estaba no concerto, mandaba as amistades, bueno, estamos aquí, tal, mirar, e quenes son? E xente que non é... Vamos, xente que non está metida nunha cova, senón que están abertos e tal, e non conocen 30 anos de... de un dos referentes nosos, Treixadura. E iso é o que di Xiana. É a falta de canles de promoción da música galego e é un pouco tamén esconder as nosas raíces. Que tamén coincide, Xisco. Sí, coincide totalmente porque é moi complicado chegar a certo tipo de esferas, a certo tipo de circuitos, por exemplo, tamén. Por exemplo, algo que está conseguindo Tanxugueiras agora é, por exemplo, outro día, ter un macrofestival onde están elas e está Setangana, pois, por exemplo, que isto aconteceu. E entón, bueno, pois, amosa salí outro tipo de opción ou de tendencia. Para nos é moi complicado, para nos é fácil salir, por exemplo, un certo tipo de programación de Televisión de Galicia, certo tipo de programación desta mesma casa. Pero, que tamén esta casa, pareceme moi complicado sair diariamente en 40 principais, por exemplo. E o digo así, dentro desta casa, con todo respeto, pero moi complicado. Creo que todos temos un pequeno, digamos, unha pequena obriga, como vos, como medios de comunicación, nos como promotores da cultura, de certa maneira, pois de poñer as caras cousas no seu sitio e logo que o público xa será libre e soberano de escoller. Pero se non lle damos oportunidade, non vai poder. E se non se escoitan, non te conocen. Falaba destes festivais, non? Pero temos a Tanxugueiras, Bayuca, Senra, e que hai unha xeración de que arrastra... E logo, falando de música tradicional, por falando de vos, de música, que música en galego, feita en galego, e que non ten por que ter un fondo tradicional ou folclórico, porque tamén iso está moi asociado. Sempre que cantas en galego ou faz algo en galego, ten que ter esa imaxe. Pois non, temos a Andrea Pousa, temos a un montón de xente que está cantando unhas cousísimas maravillosas, e no noso idioma, que é tan noso como calquera outro, como quero dicir, como español. Sí, eu, de feito, cando empecé co disco, a miña idea da música en galego sempre estivo relacionada con música tradicional, porque a miña familia consumiu sempre moita música tradicional, entón a miña relación estaba ligada a iso, prácticamente. Foi a raíz de entrar no panorama musical de Galicia que descubrín que había distintos grupos que facían tamén música en galego, pero con outros estilos, como pode ser ZR, ou Guadi Galego xa a coñecía. Pero eso, son usar o galego, a pesar de que é superimportante respetar a tradición e traballar nela, porque ao final é o noso punto de partida, sempre, digamos, que tenga a nosa identidade aí, pois traballar a lingua en outros estilos porque necesita evolucionar e adaptarse aos tempos que corren, non? Desde logo. Pero, bueno, temos outros, por exemplo, o macrofenómeno de Herdeiros da Cruz. Herdeiros da Cruz que reventaron por todas partes. E, home, de folk ou de tradi, eso pouco ten. E logo temos a parte tamén contraria, non? Compañeros, por exemplo, estando tomando algo por aí por Churruca, decir, e ti que música faz folk? Vale, que a mín o folk non me gusta moito. E despois escoitas o que escoitaban, e máis folk do que escoitan, non? O sea, están escoitando cousas de raíz do blues. Sí, sí. Xa me dirás, country.
Flamenco mismo. Flamenco, ¿no? Porque... o sea, máis folk que eso. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Que temos esa idealización de que o noso é a música gallega. Como cando dicen, te vas vestir de gallego, e dicen, no, de galego vestido todos os días. Xa, xa. É certo, que non me queda outra, porque... No, o da promoción, que saltamos así, falábamos de sí. Emisoras e tal, patético da galega. Eso é unha... O sea, eso tería que estar hasta prohibido, joder, de verdad, porque... Esa, o canle de Radio Galega Música, e pos aí, e eso é que insulta o galego, xa, insulta a calquera ouvinte, ¿no? Eso é tremendo, non sei como podemos estar soportando isto, ¿no? Cando tiña que ser ese canle, xa non te digo na primeira, ese canle donde se deran a conocer músicas galegas que ti puderas poñer co que si con un fío musical e que estuveran sonando a producción, ¿no? Xa, xa non falamos de folk, falo de jazz, falo de rock, falo sí, de... Sí, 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 o que fose. Que non ten nin por que estar cantado, pero está producido e feito por galegos, non? E non temos un oco donde meter ese... Sí. Ese artista. É complicado chegarse, porque é certo, como decías ti, que ten moito que cambiar. Moito que cambiar, o sea, fais un anuncio de televisión e se queres emular as raíces galegas e saen ali os cantís de San Antoiño, unha cousa así, e debaixo unha William Pipe, irlandesa, e dices tú, pero, Dios mío, todavía. O sea, en que momento hai que facer unha posición para ter un posto público e estar traballando niso? Penso eu, digo eu, e el Celga 4, para que nos vale? Sinto poñerme ese reivindicativo, pero son cousas que son duras. Para os que estamos aquí a decir, outra vez Liam O'Flynn tocando lo que le llaman unha muiñeira, vamos, es que non pode ser. É verdade. Non pode ser. É verdade. O sea, non... Nos teñe moi pouco respeto, digo, en xeral, lle dá igual. Pero resistimos, mira, estamos aquí no século XXI, sí, no 2022, facendo un programa nunha televisión en galego, falando que, música galega. Que, o que queríamos chegar. Xa puideron mazar, sí. Que aquí... De donde ven esta resistencia? De xente como vos do Fiadeiro, de Son de Seu, de todas as... hasta das bandas de música que empezan tocando un instrumento e ao final cada un busca o seu sitio... Temos unha producción, eu traballo para unha empresa de Barcelona, ou somos socios, non? E eso, envidianos. Mira, cantos discos vende deste de 2000? Joder, ya nos gustaría aquí en Cataluña e tal. No, pues... Bueno, que é certo. É que si Treixadura... É que eu non entendo. O sea, se hai un grupo, creo que a nivel estatal, é un... Ti sabrás máis. No, como me gusta que o digas ti. Pero que a nivel estatal, estou falando non en Galicia, vendese tantos discos como Treixadura leva vendidos. Sí, sí. É moito máis. Vamos, isto é unha loucura. Eu non quero dicir os números porque inventaría o sinta que creo que os sei, máis ou menos, é unha loucura. É unha loucura. O sea, estamos falando que un concerto Treixadura venden 200 discos. Xa. Nun concerto. Tocan hoxe, mañá, pasado, están demandadísimos. E, sin embargo, é o que dices ti, vas pola calle do Príncipe por aquí e dices, vou ir a un concerto de Treixadura, e dices, pero é un viño. Porque de viño sí sabemos. Bueno, cada vez estamos cedando. Vaya, no, está ben, porque mira, xa, enlazando co viño e con tal. Ir a Illa de Ons, nun barco, a ritmo reggaetón, e lle dirío, oye, o da música de puta, sí, bien, ya. Sí, joder, parece Ibiza. Sí, ¿cómo? Creía que lle estaba dando enhorabuena. O sea, me parece escandaloso, ¿no? Que te ibas a un parque natural, vas a comer o pulpo, vas a tal, y de repente está sonando allí Rosana o el que sé, ¿no? Y digo, joder, Rosana no creo que... Claro, bueno, entonces vas llegando allí ao embarcadero y tunga. Claro que estás en Ibiza. A mí me daba a sensación de... Y o patrón estaba orgulloso, ¿no? De DJ, ¿no? Sí. ¡Mola, no! Pues o agardo que non se comporten logo ali no Parque Natural como en Ibiza. Claro, sino, claro. O sea, que... Vamos volados. Claro, que vas buscando tal y vender o teo, porque a xente ven demandando. Que te venga a visitar non ven a sentirse en Ibiza. Ven a sentirse en la Real Baixa. Si vas a Irlanda te ponen tamén reggaetón. Claro, pero, claro. Ni se ellos ocurre. Claro. Sí. Ni se ellos ocurre. Claro. Ahí está. Pero ni en Irlanda, ni en Francia, ni en Italia, ni en ningún lado se ellos ocurre en algo que queren promocionar deles que non este absolutamente invadido do deles. Pero tanto sonoro como visualmente, como en todos os sentidos. Non se ellos ocurre. É que vas buscando ti, vas buscando eso, non vas buscando Ibiza nas Rías Baixas. E, mira, Lorient, que maravilla o ano que fomos. Estaban todos os barcos engalanados con bandeira de Galicia. Porque era o ano de Galicia? Claro, bueno, pero aquí, a mellor non topas tanto. Que pasada, que respeto, que admiración.
Bueno, nos íbamos vendendo o que teníamos o posto ali, e, bueno, pues, oye, que música galega vas a vender en Loria? Bueno, pues, los que tocan y tal. ¡Jua! Viñemos, de verdad, unha sensación de amar a cultura e a cultura en xeral, lle daba igual que sea Galicia, Bretona, que tal, sino que viñan coído. E andar os camiños pouco a pouco, espero que tú experimentes e o vivas. Andar. Todo foi mudando, todo ten como un quebrado, non? Todo sube, vais un pouco sube, vais un pouco sube. Esperémonos que nós mesmos non nos distraguemos, porque moitas veces tamén somos unha... Bueno, somos un tipo de xente que tan pronto aparece unha vaca tiramos do teto hasta que dá. Xa. Hasta que dá. E iso pasou nos na época do gran folk, así, xa que estamos falando libremente, do gran folk, donde aquí había uns circuitos de folk todos gratuitos. Quero dicir, gratuitos no sentido que a administración os pagaba. Xa. Pagamos cachés, que aquelo metía medo. Hai grupos históricos irlandeses, escoceses, que en Galicia cobraban o doble. E iso sabemos todos. Cobraban o doble porque aquí se pagaba. Logo andaban polos pubs cobrando que tal, pero aquí, músicos aquí tamén cobraban un pastón que xa queríamos nos hoxendía. Se tirou do teto dunha maneira, porque somos en eso estamos encantados. Temos unha leira, eucaliptos, hasta que se acabe agua. Tamén hai que facer esa autocrítica, eh? Sí. Entón, tamén parte un pouquinho de nós de levar a cabeza moi alta, ir traballando pouco a pouco, ir metendo pouco a pouco e ir facendo tamén nos o que podemos, resistindo, pero tampouco deixar de ser felices que vida solo hai unha. Está claro. E así. Falaches xa en varias ocasións de Tanxugueiras, que era un dos temas que quería tratar, porque isto é un fenómeno que xa a nivel nacional. Crees que ten tamén unha onda que vos pode levar a vos incluso tamén a daros a coñecer máis? Como o caso que che pasou en Madrid, que che conheceron. Non sei se tamén crees, Xoana, que vos pode ver ben de cara de unha promoción de que se a xente escuita Tanxugueiras tamén escoitará máis música en galego de outros artistas. Sí, bueno, ao final, o que dix ti, unha onda, todos nos, estamos aí metidos, ¿no? A música en galego, pois, vive deses fenómenos, deses sucesos. Os que estamos neste momento máis atrás, claro que agradecemos esa visibilización que se nos está dando. Ti estuvestes con elas, ademais, hai pouco, non? Na galega, non? Sí, estivemos nunha Tanxuberbena. Tanxuberbena. Realmente, hoxe en día, todo funciona moito por redes sociais, por, bueno, por os medios. E a verdade é que eso, moitas persoas, por exemplo, a miña xeración, eu non utilizo tanto, teño que decirlo. Pero sí que hai xente que, cando lle gusta un estilo de música, podo vos contar, por exemplo, nun momento que aquí na Etraz, o mestre Alfonso Franco traía moitos violinistas de América, bueno, Norteamérica, a dar cursos sobre a técnica do fiddle ali, por exemplo, do bluegrass, que lle chamaban, non? Entón, aquí hubo un boom do bluegrass, que o que de verdade estaba interesado, logo de conocer a esos tres profes, se metía nos seus perfiles e enlazaba con moita outra xente. E isto sí que é un fenómeno que vai a facer Tanxugueiras e que está a facer. Eu, na semana que foron a Benidorm, a min subiron en Instagram 2000 seguidores. Pero que é normal, porque ven Midas, e Midas salen a tal, e de aí aparece un enlace ao fiadeiro, e entón miran o fiadeiro, sempre isto establece raíces. Pero tamén hai que decir que as Tanxugueiras nos poden levar a nos a certo tipo de tesitura, igual que nos as levamos a elas. Sí, claro. Porque, claro, quero decir, a primeira transgresión de todo isto, antes de que foran Tanxugueiras, é que o noso baile tradicional volvese a ir á rúa. Que solo estaban escenarios vestidos de, con, bueno, digamos, customizados, por chamar unha maneira dun traxe tradicional o que fora. E cantos anos hai que se fai unha reconquista en Vigo e vai a xente máis ou menos vestida, pero na rúa só hai música tradicional e a xente baila por todas as esquinas. É un fito que fai que logo xurda, ao fin e ao cabo, estas rapazas son moi noviñas, eu recordo a Aida porque me tocou, porque a miña parella era o seu director de baile en Taúme, en Olveira, e Aida bailaba frente por frente con Ana Peleteiro, en Taúme de Olveira. Sí, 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 o recordo de pequeniñas, son así máis ou menos dun tempo. Son igual de bravas unha e outra, que son as dúas da Liga Gine. E mira tú, hoxendía. Mira tú, hoxendía. A mí o que me gusta é que esta moceda o poida facer libremente. E ela asume un momento que vos conozo ben, que tuveron, nos metemos, non nos metemos, por o que dirán ou que non dirán. E de pa diante, facer o que vos salga das narices, non teñades o que tuvemos nos, que tuvemos que pasar os consellos de sabios todos para ver o que facías e que non facías. E isto, no momento que eres libre e que todo isto volve á rúa, ten un futuro. Se non, non.
Sí, fagamos no. que volva a rúa. Axudádenos os medios, sí. a galleja, os 40, os 50 e os 200. Sí, sí no, é que deron ademais con elas, non? Porque son como son como se miran, non? Tal cual, vamos. Tal cual, entón, é imposible non querelas. Tanto seas galego, como seas español, como sea tal, porque son así, son tan abertas e tan, que bueno, te sorprenden, son espontáneas, non? Unhas currantas. Sí, sí. E, bueno, eu recordo os primeiros contentos a presentación, no na Capitol, que non paraban de saludar a familia. Sí, sí. E eu, como a mellor máis da industria, digo, bueno, pues que tenía que haber unha distancia, non, entre o escenario e a... Pero non, no, ti que faz? Bueno, pues xa falaremos despois. Sí. E era unha comunión de que está todo Rianxo, Ribeis, sí. Anoia... O sea, que as chavalas son comunicativas son a topo. Sí. E logo, bueno, pues todos os fenómenos estos, como Bayuca, que está triunfando por todas partes, non sei cantos concertos teñan anunciados, se 60 tantos, pero que as tanxugueiras, a última vez que falei con Aida, que foi aí 2 meses, que ela está nunha compañía de danza, franxeira compañía de danza tamén, sí. O sea, que está en toda versatilidade, pues decía, temos 85. O sea, para eso hay que estar preparado en esta vida y evidentemente sí. luego podemos ponernos por detrás diciendo ¡ay, son el fenómeno! ¡Carallo por fenómeno! Te sorprende. ¡Carallo por fenómeno! Cuando dieron un golpe de estado en Sudán, sí. fai 6 meses o así, estábamos a Liboria. Había 4 galegos allí, a Liboria, me parece sí. que era Liboria y Bayuca, ¿no? No estaban sí, allí. Sí. Hostia, ¿pero qué hacían en Sudán? Sí. ¿Dónde está Sudán? Muchas veces tenemos más aceptación fuera porque fuera están a procurar, como en todas partes, o más auténtico, quiero decir. Tú si hoxe en día te vas a unha feira como pode ser o Womex ou o que sea, realmente que a nosa música volva a representar un pouco Irlanda, porque todo está máis irlandesizado, que eso pasou nos tamén na música nosa, ou que tal, eles xa lles toca unha nariz. Eles queren ver o auténtico de cada sitio. Si se desaparece de repente un grupo castelán que son de la Alberca e que tocan con dulzaina, se mueren. E eso sí. se fa unha gira mundial. Ajá. Porque é o que se busca hoxe en día, autenticidade. Temos que facer unha pausa publicitaria e continuamos neste Vigo Debate.